Celebrada esta mañá, os diferentes grupos acordamos por unanimidade adherirnos á declaración institucional presentada ou a proposta da Asociación Mundos en Guerras e Sen Violencia. Por lo cal, o Concello da Coruña vais adherir á Marcha Mundial pola Paz e a Non Violencia e a declaración do día 2 de outubro como Día da Non Violencia Activa na Coruña. E para iso vou facer lectura da declaración institucional que vamos a dar por aprobada. Para superar a violencia nas súas diversas formas, necesitamos construir unha cultura de paz e non violencia. Para dar un cambio de tal magnitude é preciso compromiso activo de todas e todos nos diversos ámbitos da nosa sociedade. Por iso, dentro do Pleno Concello da Coruña, adherímonos á iniciativa da Segunda Marcha Mundial pola Paz e a Non Violencia. Esta marcha percorrerá o mundo desde o día 2 de outubro de 2019 ao 8 de marzo de 2020. Marchará por todos os continentes do planeta para denunciar a peligrosa situación mundial con conflitos crecentes, o aumento dos gastos en armamentos, a vez que millóns de persoas se ven postergadas por falta de alimentos, auga, etc. Simultáneamente, en centros de cidades desenvolveremos actividades por la paz e de sensibilización sobre as diferentes formas de violencia, para seguir creando conciencia de que é únicamente a través da paz e a non violencia como a especie humana abrirá o seu futuro, para visibilizar as diversas accións positivas que persoas, colectivos e povos están a desenvolver en numerosos lugares na dirección de aplicar os dereitos humanos, a non discriminación, a colaboración, a convivencia pacífica e a non agresión, para dar voz ás novas xeracións que queren tomar a sustitución e deixar pegada, instalando a cultura da non violencia no imaginario colectivo, na educación, na política, na sociedade, etc. Da mesma maneira que en poucos anos fose instalando a conciencia ecolóxica. Os temas centrais desta marcha mundial pola paz e a non violencia son: primeiro, a prohibición de armas nucleares, desarmamento proporcional que a renuncia dos Estados para utilizar a guerra para resolver os conflitos ou para apropiarse dos recursos. Segundo, a refundación das Nacións Unidas, incluindo o Consello de Seguridade, un Consello de Seguridade Ambiental e un Consello de Seguridade Socioeconómica. Terceiro, a creación de condicións para un planeta integralmente sustentable, que teña en conta que é un espazo limitado que decididamente debemos cuidar. Cuarto, a integración de rexións e zonas con sistemas socioeconómicos que garantan benestar e recursos para todas e todos, co objetivo de que nos próximos 10 anos desapareza a fame no mundo. A non discriminación de ningún tipo, sexo, idade, raza, religión, economía, etc. Sexto, a non violencia como nova cultura e a non violencia activa como metodoloxía de acción. As iniciativas de organizacións, institucións, persoas e a diversidade de colectivos das cidades ao longo do mundo é unha clave desta marcha. Xa na nosa cidade están a prepararse diversas iniciativas ás que desde aquí alentamos e apoiamos. Tamén expresamos a nosa decisión de declarar o 2 de outubro Día da Non Violencia Activa na cidade da Coruña e celebrar e promover actividades dentro do Concello inspiradas na paz e a non violencia. O 2 de outubro naceu Gandhi e foi declarado pola ONU Día Internacional da Non Violencia. O Concello da Coruña resolve, pois, adherirse á Marcha Mundial pola Paz e a Non Violencia e declarar o 2 de outubro Día da Non Violencia Activa na cidade da Coruña.